Cantar é unha iniciativa que empezou pola 9ª edición presencial, con ese parón que houve na pandemia, e foi unha idea orixinal de Massimino Zumalado, precisamente, que sigue sendo o director musical do concerto, para xuntar a nenos e nenas de toda Galicia a cantar a autores e autoras galegos. No Vigo Cantar é unha festa. É unha festa onde se reúnen rapaces de toda Galicia para cantar xuntos, cantar en lingua galega, cantar sobre poesías dos grandes autores de poesía galega. Pero tamén para reivindicar as nosas cancións máis populares, non? E esas cancións que están cantadas e moi coñecidas pola xente que, en moitos casos, non sabes que é dese autor ou desa autora, pero que todos e todas coñecemos. A particularidade de que todos os anos hai unha estrea. Desde o principio pareceunos moi interesante que os rapaces tamén puideran ter na súa vida a experiencia de facer a primeira audición dunha das pezas. Este ano é un ano nos que temos récord de participación de nenos e nenas, vai ser en Rianxo, celebramos a Castelao, no 75 aniversario do seu cabo dano. Rosario Álvarez, a señora presidenta do Consello da Cultura Galega, preguntoume que se parece se o facemos en Rianxo, pois perfecto, non? Digamos que para este ano son obras adicadas a Rianxo, a Contorna, noutra que se chama Bicos de Autor, do mesmo compositor que a Rianxeira, e fálase da Ría da Arousa. E eu creo que vai ser unha festa moi bonita porque entronca perfectamente a parte popular, a parte máis popular das cantigas que todos coñecemos, coa parte tamén máis emocional, non? Do canto a Castelao. Por un lado estará a Rianxeira ou Bicos do Mar, que son moi coñecidas, e que contra o que poda parecer non son cancións tradicionais, son cancións populares que foron creadas polos seus autores das súas letras e das súas músicas na emigración, foron creadas en Bos Aires, pero que herdamos aquí e que xa consideramos, se alguén lle pregunta quen escribiu a Rianxeira, pois probablemente non saiba dicir o nome, pois foi un señor que se chamou Xesús Frieiro. No Vigo Cantar, é unha experiencia nova, unha experiencia que por primeira vez vamos a facer con estes grupos de conservatorios, a ver o que sai. En principio, foi un traballo grande, preparar cancións que os rapaces non conocían, vamos traballando pouquiño a pouco con eles, a ver o que sai. Pois polo que nos contaron, é un festival de música no que van varios coles a cantar unhas cancións en galego, típicas de aquí, entón varios conservatorios e escolas de música vamos a cantar as cancións. Un concerto que facemos moitos conservatorios de Galicia por homenaxear a Castelao. Pareceme ben porque a min encantábame isto porque nós falamos galego todos os días e a miña nai gustalle cantar e canta estas cancións. A min as cancións que máis me gustan son Lela e Daniel.
abrindo cara, Sofía provoca, non te temas, mariñeiro, o ventiño do mar. E o vento mareiro da mellor navegar, se navegas pola ría de Rianxo verás as estrelas. Que arriba ahora, darlle bicos ao mar. Bien, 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 bien. Algo máis? Suficiente. Veña, estamos? A ver, sabedela ben de memoria esta. O Benres hai que sabela de memoria, Sí? Sabedela? Sabela de memoria? Sí? Tamén? Sí? Veña, imos alá. Estamos... Cantamos ben que hai que ser guapos, Estamos? Veña, dou vos 2 compases. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as ruas molladas, secando como choveu. Pois mira, Noi con Cantar é un proxecto que xorde do Consello de Cultura Galega e a través da Consellería de Educación pois invítase principalmente a conservatorios, Inda que en función da rexión na que se fai, pois tamén se invita, se estende esa invitación pois a escolas municipais, públicas, incluso privadas algunha, e o que se fai é un pouco unirnos, que sexa a música coral o que nos une, e vincular a música coral coa literatura galega, un pouco esas dúas columnas. Consiste en un recital de poemas que se pasaron como a cancións que son de autores moi tradicionalmente coñecidos que canta moita xente unha tarde xuntos nun determinado sitio de Galicia. Empezamos outra vez, digos. Isto era... Están as nubes chorando... O final fai... De tanto como choveu... Sí? Que vai desde aí abaixo. Vamos unha vez máis, dende arriba. Estamos? Douvos un compás inteiro. Cantamos todos, E ten que estar de memoria para dentro de 4 días isto. Estades? Douvos outro... Miña nai díxome que se quería cantar un pouco, entón eu dixe sin, e díxome a miña nai vale, te apunto ao bico xantar, e eu hai un bico xantar, e a miña nai, si, aquí no conservatorio, e eu dixen pues me apunto. Eu creo que vai quedar moi ben, porque eu creo que todos xa sabemos moi ben e que vamos a cantar moi ben. É unha experiencia moi boa porque cantas e aprendes música, e estás cos teus amigos e dos errores aprende. Vamos adelante. Virgen de Guadalupe,
A ver, en sí non me parece difícil. Si é verdad que neste caso hai variedade de edades, entonces hai que intentar que cada alumno, cos seus coñecementos, precisamente ca súa edad, poda entender e non se aburra a entender aspectos musicais, por exemplo, a duración que ten unha corchea, ou o que é o pulso, que ás veces perdense un pouco neso, non? É como, bueno, vamos a cantar e cantamos todos, xa, pero hai como uns parámetros, non? Hai o ritmo, o tempo, todas esas cousas. Pois pareceme moi bonito porque é dedicarlle un escrito moi importante para Rianxo. Que é a terra de Castelao e onde naceu. Pois viveu uns anos en América porque aquí había guerra e seus pais non tiñan moitos cartos. No vi con cantar Daniel, Lela, a Rianxeira e Maio Longo. Eu estou sempre moi contento cando podo facer en suño música con todos vos. Vale? Mira, imos empezar o ensaio e gustaríame facer as obras, en primeiro lugar, en orden. É dicir, no orden do concerto. Hai un pequeno erro de colocación no voso programa. A primeira obra que cantamos é Bicos do Mar, despois ven Lela e despois Rianxeira, de acordo? Aínda que no programa o tedes impreso en outro orden, é así, Bicos de Mar, Lela e Rianxeira. De todos modos, sodes músicos e de ser músicos moi bons, moi grandes no futuro, e pola introdución do grupo de metais xa sabedes que canción é. Xuntámonos varias xeracións. Iso é unha das cousas que me gustan tamén do proxecto. É moi bonito que xente de distintas xeracións poidamos colaborar e pensar que a cultura galega ten tamén moito de unha cadea con distintos elos que van avanzando, pero sempre relacionado co que foi e co que seremos. No momento que están tocando os metais, xa estamos en disposición de cantar e estamos facendo parte da obra. Vale? Veña, vamos a ver. Venga. Pensamos desde o principio que sería un gran apoio dispor dun sexteto de metais. É dicir, instrumentos que encaixan moi ben co que o canto coral, pero que tamén teñen potencia suficiente para escoitarse nun espazo aberto. Ou incluso se tocan nun sitio pechado, poden recoller o son e soar como unha especie de órgano nunha boa iglesia catedral. Neste caso, ademais, desde o principio contamos co Hércules Brass Ensemble, uns músicos galegos excepcionais, algúns solistas, por exemplo, na Orquesta Sinfónica de Galicia, pero vamos, un nivel, unha profesionalidade moi grande, despois tamén moi implicados e que disfrutan moito deste proxecto de facer música xuntos cos nenos. Chegamos neste 2025 á novena edición presencial desta Festa da Música e da Palabra que nos une cada mes de xuño e facémolo aquí, en Rianxo, que hoxe nos acolle con todo o agarimo e con toda a xenerosidade tan propias da Vila Mariñeira. Para nós é un auténtico privilexio acoller hoxe esta novena edición do concerto No Vi Cun Cantar.
Estamos tremendamente orgullosos de estar hoxe aquí, insisto, e ademais estamos tremendamente orgullosos do traballo que se fixo tamén durante todo este ano para poder leválo a cabo. E desexar que iniciativas como esta cada vez sexan maiores e que este concerto que hoxe temos aquí se repita nos vindeiros anos e podamos disfrutarlo durante moitísimo máis tempo. Creo que é unha iniciativa extraordinaria, no Bicum Cantar é unha iniciativa que nos permite achegar a figuras senlleiras da nosa cultura ás novas xeracións a través da música. Non creo que esa é unha forma maravillosa de dar a coñecer persoeiros tan ilustres, tan importantes como pode ser a figura de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao aquí, na súa casa de Rianxo. No Bicum Cantar é unha actividade para nós moi querida, realizada con moito esforzo, a moitísimas mans durante moito tempo. Institucións, administracións, profesorado, familias, técnicos, músicos, nenos e nenas, vindos de toda Galicia que o gano cantan a Castelao. Veño nerviosos e nerviosas porque é diferente unha excursión escolar, claro, non vas cos teus profes, vas cos teus compañeros e compañeras de instituto. É no mes de xuño, entón empezan a percibirse o cansancio tamén do fin de curso, como se notan todas as excursións, pero sobre todo reciben con moita emoción, porque normalmente non teñen este tipo de actividades vinculadas cos conservatorios, teñen outro tipo de actividades ou excursións escolares, pero non coa xente dos conservatorios. Entonces, cantar xuntos con outros coles e, sobre todo, hai acompañamento musical, porque vai co quinteto de Hércules Brás, que cando participan con nos son sempre sexteto, e con un director de orquesta. Entonces, para eles, eso é completamente diferente a estar na aula ensaiando co profe, coa profe, canto. Non, aí tes un acompañamento musical e aí ti percibes a voz de outros 500 nenos e nenas no sitio público, no que están os pais, nos que están as familias, entón é moi bonito. Sobre todo pasan moi ben, están moi nerviosos a primeira hora e a medida que vai pasando o día, pero lles gusta moito, a verdade é que o disfrutan.
E gustame moito a idea de traballar xuntos. Penso que os rapaces nos están dando un exemplo magnífico de como podemos traballar e facer cousas cando remamos todos xuntos na mesma dirección e non cando andamos separándonos por calquera motivo, non? Sentiremos agora o eco desta maravillosa rianxeira na voz dos nenos e nenas do Instituto Arxentino Galego Santiago Apóstol de Bos Aires. A súa voz tecerá unha ponte a través do océano para unir as dúas beiras do Atlántico, estas dúas terras que serviron a Castelao de berce e de cadaleito. Con elas tecemos no vento unha irmandade galego-arxentina de afecto e de homenaxe a Castelao. Guadalupe
Virxe de Guadalupe que na puxo moreniña. A Virxe de Guadalupe que na puxo moreniña. Foi a raíña do sol que entrou pola ventaniña. Foi a raíña do sol que entrou pola ventaniña. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te marques rianxeira, que te vas a marear.
A continuación, teremos a honra de escoitar a obra de estrea, coa que cada ano no Vicun Cantar contribúe a crear un corpus musical de noso a partir de poemas dos nosos escritores e escritoras. Desta volta, o compositor convidado é Xosé Luís do Picorxais, nacido no Grove, pero moi coñecido aquí en Rianxo, porque é músico popular, mestre de música e director no CEP Xosé María Brea Segade, aquí en Taragoña, ben coñecido nestas terras auronsás polo seu labor de divulgación no ámbito literario e musical, con especial atención a moitos autores da contorna, e autor de numerosa bibliografía e discografía, e creador de músicas para diferentes espectáculos teatrais e audiovisuais. El afirma que ser mestre de música en Rianxo é unha grande responsabilidade, mas tamén un privilexio, porque as crianzas deste concello moran nun ambiente onde as diferentes músicas fan parte da paisaxe cultural, fican a mao. Así que supoñemos que para el, para ti, Xosé Luís, escoitar a este medio milleiro de nenos e nenas interpretar aquí a túa composición en estrea absoluta será toda unha honra. Para todos vostedes, Daniel, unha fermosa canción de Berce para a eternidade escrita por Emilio Pita con música de Xosé Luís do Picorxais.
boas tardes. Eu quero agradecer, por suposto, o agasallo, o regalo que supón para min facer música con tanta xente moza, tantos músicos xa moi bons, de tan pouca idade, que pronto serán o relevo e a gran música que esperamos ter prontos para Galicia. De todos modos, eu quería que o público non este tranquilamente sentado, e por eso, ahora mismo, eu quería repetir unha canción, pero pedindo que canten todos con nós. Creo que a canción a saben, entonces hai que cantala. Fai uns días, na presentación deste proxecto, aquí en Rianxo, cunha certa ironía, contaba que na miña vida de músico profesional puiden dirixir varias veces todas as sinfonías de Beethoven, pero esta é a primeira vez na miña vida que estou dirixindo a Rianxeira. Entonces quero facela máis dunha vez, polo menos 2 veces, con todos vostedes e cantando aquí en Rianxo. Que conste que estudiei moito esta peza para preparar este concerto. Cantamos con todos vostedes, de acordo? Veña.
Collo o micro en man, porque me dixeron que non se sentía moito, pero isto sí que quero que se escoite ben, porque encarreiramos ao final do concerto e ven o tempo dos aplausos e dos agradecementos para vostedes, o público, e sobre todo para as nenas e nenos, o seu profesorado, as súas familias. E permítanme que volva a citalos a todos polo seu gran esforzo. Poden seguir aplaudindo, Vamos polos seus nomes, con todos vostedes, profesorado e alumnado do CEMUS Profesional da Coruña, CEMUS Profesional Xambiaño de Ferrol, CEMUS Profesional Xoán Montes de Lugo, CEMUS Profesional de Ourense, CEMUS Profesional Manuel Quiroga de Pontevedra, CEMUS Profesional de Santiago de Compostela, CEMUS Profesional de Vigo, CEMUS Profesional Felipe Paz Carvajal de Noia, CEMUS Profesional de Ribeira Enrique Paisal, ESMO Municipal de Portodosón, ESMO Municipal de Carnota, ESMO Municipal de Santiago de Compostela, o Consorcio para a Promoción da Música, Coro Infantil da Orquesta Sinfónica de Galicia, o Coro da Escolanía da Catedral de Santiago de Compostela e a EMUS de Rianxo. Non se canse porque quedan moitos aplausos, porque nos instrumentos de vento, os nosos moi queridos Hércules Brás, os intérpretes que nesta ocasión son Alejandro Vázquez, trompeta, Vítor Manuel Vilariño, trompeta, Pedro Pintos na trompa, Iago Ríos no trombón, Miguel Franqueiro na tuba e Pablo Fernández Guzmán na trompa. Na dirección musical, o noso director, Massimino Zumalave, e nos arranxos musicais, Juan Durán. Por suposto, fica o agradecemento do Consello da Cultura Galega aos nosos compañeiros de viaxe, a Xunta de Galicia e ao Concello de Rianxo. E permítanos que teñamos que agradecer especialmente e de corazón os técnicos de cultura, policía local e, por suposto, monitores e monitoras. E parafraseando o prólogo de Os Dous de Sempre, a única novela asinada por Castilao, direlles que este concerto foi imaginado con tanta ledicia e composto con tanto amor que algo terá de bo. Estamos seguros de que é tan humán e tan noso que non poderíamos ofrecervos nada mellor. Como colofón e para rematar, o que xa é a nosa tradición, o noso himno, rematamos coa beleza do Maio Longo de Rosalía de Castro con música do mestre Valdomir. Moitas grazas pola súa presenza e vémonos o ano que ven, que será en Vilalba, na Terra Chá, celebrando os poetas da Terra Chá. A verdade é que isto ten un gran traballo detrás da organización. En iso aquí, tanto Rosa Neiros como Marcelo, como a xente da equipa do Consello da Cultura Galega, con despois a colaboración das consellerías, os conservatorios, as escolas de música invitadas cada ano por razones de territorialidade, de proximidade ao sitio onde se fai o concerto, tamén teñen un traballo previo moi importante, porque digamos que o máis sencillo, digamos, sería facer a música, pero a organización, o que require xuntar 500 rapaces, transportalos, o almorzo, os imprevistos que poda haber simplemente porque un número moi alto, iso require un traballo excepcional.